A xustiza volve condenar a Audasa. Tenlles que devolver os condutores a metade das peaxes cobradas durante as obras na Ponte de Rande. É o que acaba de ditaminar a Audiencia da Coruña. A sentenza di que Audasa ten que pagar polos días que as obras afectaron á fluidez do tráfico, porque ademais non avisou os usuarios. É o momento desta tarde en que un dos tranvías da cidade de Milán descarrila e leva por diante a varios transeúntes. Finalmente o tren esnafrouse contra o edificio. Polo momento hai constancia de 2 mortos e de case 40 feridos. Milleiros de peregrinos chegan a Italia para venerar as reliquias de San Francisco de Asís neste ano xubilar franciscano. Fondou a Orde dos Franciscanos a principios do século XIII e estendeuna polo mundo tras peregrinar a Santiago. En Galicia quedan apenas medio cento de frades, pero pervive un extensísimo patrimonio artístico e arquitectónico. Boas noites. Novo golpe xudicial a Audasa. A Audiencia da Coruña condena a devolver parte das peaxes cobradas durante as obras na Ponte de Rande. Patricia. Sí, a Audiencia na súa sentenza considera que Audasa sabía que estas obras ian afectar a fluidez do tráfico e que o servizo ia ser prestado de xeito deficitario, pero non tomou ningunha medida, seguía cobrando igual as peaxes os condutores que non tiveron ningún tipo de desconto. Por iso agora na súa sentenza a Audiencia condena a Audasa a devolver a metade dos peaxes cobrados aos condutores. Iso sí, estima parcialmente o recurso da concesionaria que só terá que responder por aqueles días nos que estes traballos que se levaron a cabo entre o 2015 e o 2018 afectaron a fluidez do tráfico, non se avisou os condutores e estes non puideron tomar ningunha vía alternativa. A sentenza non é firme aínda, cabe recurso ante o Tribunal Supremo. A sentenza é clara. Durante as obras na Ponte de Rande, malia os atascos e as queixas, Audasa non rebaixou o prezo das peaxes. Establece la mala fe por parte de la concesionaria cobrando unos peajes cuando sabía que se estaba prestando un servicio que no cumplía la relación contractual que tenemos todos los usuarios cuando pagamos un peaje. E agora deberá devolver parte dos cartos desas peaxes cobradas entre 2015 e 2018, pero só cando as obras afectaron a fluidez do tráfico. Para recuperar os cartos, os afectados deberán presentar facturas. Claro, tienen que devolverlos, es justo. Lo que se ha cobrado indebidamente, pues tiene que ser devuelto, lógicamente. Os cartos dos peaxes non sei para que están, porque están as carreteras destrozadas. A Asociación de Consumidores en Colectivo lembra que, ademais, a Comisión Europea considera ilegal a prórroga da concesión ata 2048 asinada no ano 2000. Emitiu un ditame para que o Goberno anule. Nos está obligando a pagar una autopista hasta el 2048 cuando todos los usuarios y el Gobierno de España es conocedor de esa ilegalidad. Esta sentenza da Audiencia da Coruña non é firme, pero ven sumarse a que ditou o Tribunal Supremo na mesma liña o pasado mes de outubro. Máis asuntos. O acordo con Mercosur comezará a aplicarse de inmediato. Bruxelas non vai agardar o visto de prace do Parlamento Europeo. María. Si, a Comisión activa o pacto sen esperar a resposta do Tribunal de Xustiza da Unión Europea sobre as dúbidas legais formuladas pola Eurocámara. Arxentina e Uruguai ratificaron onte e hoxe a presidenta da Comisión anunciou a súa aplicación provisional previsiblemente a partir do mes de maio. Von der Leyen defende o acordo con Mercosur como un paso estratégico, pero o sector agrario europeo mantén a súa preocupación pola competencia exterior. Alfonso Rueda defenderá a semana que ven en Bruxelas que se cumpran as cláusulas de salvagarda dese acordo para evitar que os produtos galegos saian prexudicados. O presidente di que a Xunta será firme na petición de que as importacións teñan as mesmas exixencias que os produtos de aquí. No momento que asinaron Xunta e sindicatos, Galicia pide que a entrada en vigor do acordo co Mercosur vai acompañada de controis de calidade nas fronteiras e dun observatorio de prezos. Temos que ser especialmente exixentes e firmes en que se cumplan as salvagardas para que non haxa perxudicados. Esa será a petición que defenderá Alfonso Rueda a semana que ven en Bruxelas. Tamén insistirá en que se manteñan os fondos da PAC a partir do 2028. Necesitamos que Europa siga apostando polo medio rural. Vamos estar en Bruxelas para falar de todo isto coas máximas autoridades europeas. O sector necesita fondos específicos, explica o presidente, para afrontar retos como a remuda xeracional.
Vivir no rural e vivir do rural, eso pasa porque se siga apostando por unha política agraria, tamén no económico, que sexa firme. Palabras de Rueda na cooperativa Aira, que ten en Taboada a fábrica de pensos de vacún de leite máis grande de España. O consumo dos fogares e as exportacións tiran da economía galega, que medrou un 2,6% no ano 2025. A cifra confirmou na OIGE e mellora unha décima a previsión xa revisada pola Xunta. O emprego tamén medrou con case 18.000 novos traballadores. Os prezos... Non era ese o dato que lles queríamos ofrecer, agora sí os prezos, falamos do IPC, os prezos estabilizáronse, a inflación mantívose sen cambios este mes de febreiro, no 2,3%, rompendo a tendencia de 3 meses seguidos á baixa. Segundo o INE, o mes pasado baixou de prezo a electricidade e subiron os combustibles e os alimentos. Máis asuntos, o rei Xoán Carlos pode volver a España sempre que recupere a residencia fiscal. É a condición que pon Zarzuela a un posible regreso do monarca despois de que o líder dos populares reabrira o debate. A Casa Real insiste en que don Xoán Carlos pode regresar cando queira, pero este venres quiso puntualizar. Se quere volver, antes ten que recuperar a súa residencia fiscal en España e pagar impostos no noso país. Segundo a Zarzuela, só así se podería salvagardar a súa imaxe e reputación persoal e tamén a da propia coroa como institución. El rey emérito está fuera de España porque él y la Casa Real quieren. Y, por tanto, lo que no entiendo es que el señor Feijóo haya querido traer esa polémica a nuestro país, que yo creo que, además, pues, vuelve a poner a la corona en una situación complicada. O PP non só continúa co debate, senón que contraataca. Es obvio que cualquier residente en España pues, tendría que pagar impuestos en España, lógicamente. No como el hermano de Sánchez. Residía en un sitio, cobraba por un puesto a dedo y no tributaba. O Goberno insiste, o retorno... Le corresponde a él y a la Casa Real, y a mí lo que me sorprende es que el señor Feijóo salga de repente con esta cortina de humo. Desde luego sería muy triste ver a nuestro rey Juan Carlos morir, por ejemplo, fuera de España, ¿no? E ante o dilema o PNV tira de sorna. Pero si cada vez que hai unha regata viene, ¿no? E que xa son habituais as súas visitas a Sanxenxo dende que marchou vivir a Abu Dhabi en agosto de 2020. Sae á luz un novo escándalo na Policía Nacional. Trátase duns audios que revelan o terror ao que somete un comisario a unha subordinada. Houbo acoso laboral, agresións físicas e psicolóxicas. A Audiencia Nacional ten aberta unha investigación. ¿Qué hago? ¿Te pego? Te doy una hostia, sí, a ver si con un ojo morado... Ya me ha dado antes una colleja. Estoy ahora muy nerviosa. Sí, te doy una colleja y te la volveré a dar. Escúchame, estás muy nerviosa, muy bien. Lo siento. Estás muy nerviosa, te tranquilizas, respiras o haces yoga. Nosotros no estamos nerviosos. Sí, lo siento. Nosotros discutimos, nos liamos a hostias y luego nos tomamos unas cañas, porque somos policías. En novo caso de presuntos abusos sexuais dentro do Partido Socialista, Ferraz suspendeu de militancia un membro da executiva de Xixón despois dunha denuncia de acoso por parte dunha compañeira na canle interna do partido. Trátase do exconcelleiro nesa cidade, Iván Álvarez Raja. Viña desenvolvendo distintas responsabilidades orgánicas na Federación Socialista Asturiana e formaba parte da executiva local como secretario de Ideas e Programas. Vamos a hacer un montón de enmiendas. Do exterior, o expresidente dos Estados Unidos, Bill Clinton, afirma que non sabía nada dos delitos do pederasta Jeffrey Epstein. Clinton, que declarou hoxe ante o Congreso, di que non fixo nada malo. Os arquivos de Epstein revelan que o expresidente dos Estados Unidos viaxou no jet privado do pederasta en polo menos 16 ocasións e aparece en numerosas fotos rodeado de mulleres. A polémica xa salpicara a Clinton na década dos 90 co escándalo sexual na Casa Branca ca bolseira Mónica Lewinsky. Nos Estados Unidos quedamos novo movimento xeopolítico de Donald Trump. O presidente norteamericano di que o seu país podría iniciar unha toma amigable de Cuba. Utilizaría o petróleo como instrumento de presión sobre a ditadura castrista. Argemino Barro. Así é, o obxectivo de Donald Trump con Cuba é cada vez máis claro: o control político. A abducción do líder de Venezuela, Nicolás Maduro, o mes pasado permitiu a Estados Unidos cortar o fluxo de petróleo venezolano a Cuba.
Como a situación humanitaria na illa, bloqueada por Estados Unidos, volveuse aínda máis catastrófica, agora a administración Trump baralla vender combustible ao sector privado cubano a cambio de que o réxime comunista cumpra condicións políticas que aínda están por definir. Estamos agora noutro punto de tensión. O exército afgán volveu a atacar esta tarde Pakistán en último dun intercambio de golpes iniciado o pasado domingo que hoxe se converteu nunha declaración aberta de guerra. O exército pakistaní bombardeou pola mañá as principais cidades afgás, Kabul e Kandahar. Cada un dos bandos admite unha dúcia de baixas propias. A causa do conflito está nunha serie de atentados en territorio pakistaní. Islamabad acusa o réxime talibán de estar apoiando o grupo armado responsable. En Milán, polo menos dúas persoas morreron ao descarrilar un tranvía no centro da cidade que acabou esnafrándose contra un edificio. As primeiras investigacións apuntan a un posible exceso de velocidade. Un dos falecidos viaxaba no tranvía, o outro era un peón que camiñaba pola rúa e morreu atropelado. Hai polo menos 40 persoas feridas, polo menos na información de última hora que coñecemos. Novo capítulo do caso Asunta. Alfonso Basterra volve pedir o terceiro grao. O pai e asasino da nena solicita acudir á prisión só para dormir, tal e como asegura o xuiz que instruiu o caso. Andrea Otero. Sí, efectivamente, o xuiz Taín asegura que a petición está relacionada coa participación de Basterra nun documental sobre o propio crime. Isto faríalle cumprir un dos requisitos da semiliberdade, ter actividade laboral, pero a produtora implicada, Bambú Producciones, negou ter ningún tipo de actividade laboral con Alfonso Basterra. Leva dende o 2013 en prisión, cando foi condenado a 18 anos de cárcere e actualmente xa cumpriu 2/3. Ademais, cabe lembrar que no ano 2024 xa pedira o terceiro grao, pero daquela foralle denegado. Sería o segundo intento de Alfonso Basterra de acceder á semiliberdade. De confirmarse o que adiantou o xuiz Vázquez Taín, instrutor no seu día do caso pola morte da pequena Asunta, o seu pai e asasino volveu solicitar o terceiro grao. Se se lle concede, podería sair da cela durante o día e só tería que volver para dormir. Xa o intentou en 2024 cando estaba no cárcere de Teixeiro. Daquela denegáronllo porque non amosara arrepentimento por un comportamento en prisión pouco exemplar e pola alarma social que podía causar. Desde hai un ano, Basterra está no cárcere salmantino de Topas, o que implica que a decisión está agora en mans dun órgano penitenciario diferente. Hai 13 anos, Galicia quedou conmocionada pola morte da pequena Asunta. O seu cadáver apareceu nunha pista forestal de Teo. A autopsia revelou que morrera esnagada baixo os efectos dun sedante. O xuizo posterior determinou que os seus pais adoptivos, Alfonso Basterra e Rosario Porto, levaban meses drogando a cativa. Condenáronos a 18 anos de cadea por asasinato con aleivosía co agravante de parentesco. Rosario Porto suicidouse en prisión. Alfonso Basterra aspira a sair dela, aínda que sexa por unhas horas ao día, tras cumprir 2/3 da condena. A Audiencia Provincial de Ourense condenou un home a 7 anos de cárcere por violar unha menor que estaba ebria e deixala tirada nun calexón. Uns feitos que ocorreron en 2023. A sentenza especifica que tras cumprir a condena, o home terá que estar 5 anos en liberdade vixiada e queda inhabilitado durante unha década para realizar calquera profesión que conleve trato con menores. Tampouco se poderá achegar á vítima nos próximos 10 anos. Un home faleceu esta tarde no Porriño ao caerlle en riba unha árbore que estaba cortando. O suceso ocorreu no lugar do Casal, en San Salvador de Budiño. Cando chegaron os efectivos sanitarios, só puideron certificar o falecemento da vítima. Ao lugar acudiron tamén a Garda Civil, a Policía Local e os efectivos da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil. Caso curioso no Hospital Público de Lugo. Un paciente segue no centro a pesar de que lle deron a alta hai 3 semanas. Como se nega a marchar, o Sergas trasladou o caso ao xulgado. A pesar de que recibiu alta clínica hai 3 semanas, un paciente do ULA permanece nun cuarto do hospital. Mentre se nega a aceptar a alta administrativa e as distintas opcións que lle ofrecen os traballadores sociais, no centro hospitalario seguenlle dando as comidas e a medicación, aínda que xa non recibe visitas médicas. Entonces nos atopamos nunha situación dun paciente que xa non ten motivo clínico polo que permanecer ingresado e que se nega a abandonar o centro hospitalario.
está ocupando unha cama, pois lógicamente necesaria para pacientes que teñen procesos agudos e que requiren hospitalización. Ante a negativa do paciente a abandonar o cuarto do hospital e a aceptar as alternativas que lle ofrecen, dende o Sergas pusos este caso, que cualifican de excepcional, en coñecemento da Xustiza. Agora serán as autoridades judiciais as que determinen as medidas oportunas. Podría lanzalo, incluso cunha medida cautelar, se fora necesario, pola urgencia ou pola incluso a necesidade de dispoñer desa habitación que podría causar un perjuicio grave para a salud pública e evaluar efectivamente se excede do dereito tamén constitucional de saúde que todos temos. Mentres o xulgado non tome unha decisión, algo que aínda pode levar un tempo, o paciente seguirá dispoñendo dun cuarto no Hospital Lucense. O modelo máis rompedor e polémico de Tesla xa se pode ver en Galicia. Trátase dun vehículo futurista que está ligado á polémica desde o seu lanzamento. Presentado como un coche robusto e resistente que incluso aguantaría o impacto dunha bala, o certo é que se lle despegan pezas conducindo a alta velocidade. É o Tesla Cybertruck, unha especie de furgoneta cun deseño disruptivo e futurista. O único modelo en España poderase ver ata mañá na Coruña e a vindeira semana no Salón do Automóvil de Vigo. Ten capacidade para 6 persoas, pero tamén un amplo historial de polémicas. Tesla preséntao como un vehículo blindado, pero o certo é que os cristais das ventás romperon o mesmo día da súa presentación. A compañía xa tivo que retirar milleiros de modelos do mercado. Foi ao comprobar que se lle despegaban pezas ao conducir a altas velocidades ou a baixas temperaturas. Todo despois de asegurar que tanto o exterior de aceiro inoxidable como as ventás aguantarían o impacto dunha bala. Estes días podémolo ver en Galicia, aínda que de momento pódese ver, pero non tocar. O vehículo está prohibido en Europa ao considerar que o seu exterior é perigoso nun posible accidente con peóns. Hoxe é un día de moita alegría na Administración número 1 de Silleda, que repartiu algo máis de 2 millóns de euros no sorteo da Buenoloto. Non sabemos se van comprar un coche de alta gama. Non sabemos tampouco quen selou o boleto, pero confían na Administración en que os cartos queden na vila. Xa está, tiña que contestar un WhatsApp. Este xesto, en horario de traballo, pode costarnos o emprego. O Tribunal Superior de Xustiza de Canarias acaba de ratificar o despido dunha traballadora indefinida por dedicar 1 hora diaria a WhatsApp e Instagram durante a súa xornada laboral. Vivimos pegados a un móvil e cada vez dedicamos máis horas ás redes sociais. Todo o día, todo o día. Durante o traballo? No, durante o traballo non, durante o traballo o móvil está quieto, non se toca. Pero despois de salir, bueno, o primeiro que fago, o móvil, o WhatsApp, o Instagram, todo. Unha situación que muda dependendo do traballo. Porque os papis de futuros alumnos pues pídenme información, entonces claro, cada 2 por 3 hai que estarlas mirando, actualizándose. Evidentemente, WhatsApp, si no traballo úsalo, tens que utilizalo. Outra cousa é Instagram, Facebook, Twitter, eso non. Y tenemos móviles prohibidos. No podemos llevar, o sea, están en la taquilla o en descanso los 15-20 minutos. Empresas onde o uso do móvil persoal está restringido, é o que lle acontecía a unha traballadora da limpeza en Canarias cun contrato indefinido a tempo parcial que foi despedida tras comprobar que usaba as redes sociais máis dunha hora ao día durante a súa xornada laboral. O feito clave é que aparecese fixado no contrato a imposibilidade de empregar os dispositivos telefónicos. A empresa acreditou que o persuízo era palmario, do feito que acredita que no período de varios meses hai ata 21 horas de emprego. Se estás a traballar, non podes estar a todo. Estoy, sí. Procuro utilizarlas o mínimo posible, pero sí que te está... Distraccións que afectan o traballo e que poden ser causa de despido, aínda que a sentenza tamén alega impuntualidade e pausas excesivas. E dos asuntos banais os que alimentan o espírito. O Papa León XIV declarou este 2026 ano xubilar franciscano con motivo do 800 aniversario da morte do Santo de Asís. Milleiros de persoas están peregrinando ata alí para ver as súas reliquias, que se expoñen por primeira vez ao público. San Francisco de Asís fundou a Orde dos Franciscanos a principios do século XIII. E segundo conta a tradición, estendeuna polo mundo tras peregrinar a Santiago no ano 1214. 8 séculos despois, o legado franciscano en Galicia é rico e perdurable. Galicia foi un lugar clave na historia franciscana. O primeiro convento que a Orde construíu fora de Italia foi o de Santiago.
A tradición conta que o mandou facer San Francisco de Asís tras peregrinar a Compostela en 1214. Foi o xerme dos franciscanos en España, unha orde que no século XVIII chegou a ter máis de 2000 frades en Galicia. Hoxe quedan apenas medio cento, pero a comunidade atesoura un extenso patrimonio artístico e arquitectónico dos 8 séculos da presenza franciscana. Preto de 90 monumentos, entre os que destacan os conventos e as igrexas de estilo gótico mendicante. Portou un patrimonio riquísimo, é un patrimonio franciscano, pero un patrimonio de país, é un patrimonio de cultura, é un patrimonio de camiño. Parte dese patrimonio cultural consérvase nas bibliotecas franciscanas. Esta do Convento de Santiago garda 90.000 volumes e foi un referente documental desde o século XIII. Ademais desa riqueza que ten de historia, de direito, teoloxía e filosofía, está tamén a Biblioteca Franciscana. É unha biblioteca de espiritualidade. Nese eido, os franciscanos asentaron tradicións devocionais como o Vía Crucis e introduciron boa parte dos simbolismos da Semana Santa, por exemplo, as representacións do Santo Encontro ou do Desencravo. A cociña galega triunfa internacionalmente. Esta semana o programa No Foco visita o lugar onde se forman as futuras estrelas da nosa gastronomía. Os cociñeiros chamados a soster a cociña galega na alta gastronomía apuran a súa formación. A demanda non deixa de medrar nos centros de hostalería onde se poñen os alicerces dos cociñeiros do futuro. Os cursos están completos e o que estamos notando son nos 2-3 últimos anos un boom, efectivamente, sobre todo na parte de xestión tamén, que é moi importante hoxe en día para poder levar a cabo un negocio deste tipo. Este sábado o programa No Foco descobre os segredos da súa formación, as inquedanzas dos futuros cociñeiros, os retos que atopan no camiño, os primeiros pasos dunha forma de comprender a vida a través dos fogóns dunha cociña. A son unhas horas da gala dos Goya, o cine galego cruza os dedos. Sirat, de Oliver Laxe, opta a 11 premios, pero tamén poñémolo foco nas películas participadas pola TVG, con candidaturas como Romería, Leo Anlú, Decorado e Rondallas, con algúns dos seus protagonistas estivo Sabela Romar. A importancia do cine galego estámola sentindo xa hoxe aquí en Barcelona, pero máis que a imos sentir en pouco máis de 24 horas cando comece esa gala de entrega dos premios do cine, unha gala que presenta un galego de Lugo, Luís Tosar, onde hai dous directores galegos das pelis Sirat e Ciudad sin sueño que optan a 11 e a 5 galardóns. Ademais tamén están nominados como mellor actriz e mellor actor de reparto dos galegos, que son Tamar Novas e tamén Miriam Gallego. Con eles estivemos e acaban de adiantarnos algo do que dirán se saen gañadores mañá. Viva Galiza. Viva Galiza, que sí, eu creo que hai unha parte do agradecemento que é a terra. A nosa terra. Así que grazas polo apoio, sentimos que está a xente con nós tamén. O sea, que tamén para todos eles. E para estrelas, o luar. Hola Galloso, hola Aitana, boa noite. Hola Pablo, mira, para a xente máis nova igual que temos que explicar esta noite que é este cilindro que se colocaba polas cidades, pero bueno, calquera caso, música, festa e alegría o que temos hoxe aquí no lugar. E os carteiros, Víctor Fábregas, Rosa de España, sí, Rosita Penelas, os nosos recanteiros. A orquestra, la fórmula, bueno, que temos moita festa preparada para esta noite. Aquí Pablo, todo listo. Había moitos indicios de que os chimpancés lles gusta empiparse, pero agora foi alguén a comprobalo científicamente. Alexei Maro, que estuda os primates na Universidade de Berkeley, en California. Arrancou para Uganda e basicamente dedicouse a recoller o mexo e os excrementos dos chimpancés. Por qué? A teoría é que os macacos prefiren a froita moi madura porque contén cantidades importantes de etanol. E o que había que comprobar é se efectivamente había presenza de alcohol no seu organismo. E si, 17 dos 20 chimpancés deron positivo. Os monos van piripes e non só venres, sábados ou cando hai festa. Todos os días, poderíase dicir que teñen un mono. Ata mañá.